Hola, boas tardes. Estamos aquí en De Paroleo con un novo programa con Paula e Francesco, dous ex-voluntarios europeos. Facedes unha pequeniña presentación cada un. Vale, hola, chámame Francesco, teño 31 anos, fixen o voluntariado en Hungría, fai 2 anos, casi 3, agora vivo en Galicia, cerca de Coruña, son profesor de italiano e inglés. Eu chamo Paula, son de Boimorto, fixen o voluntariado, comecei no en xuño de 2018, finalicei no en maio de 2019, que foi onde conocín a Francesco, e vivo con el cerca de Coruña tamén, traballo aquí. Vale, genial. Pois, contádenos un pouquiño, cando vos o fixestes chamábase voluntariado europeo, agora chamase European Solidarity Corps. Contádenos un pouquiño que é eso, para que conozca a xente que nos escoita. Eu diría que é unha grandísima oportunidade, eso o primeiro. O voluntariado europeo consiste en ir a facer precisamente un voluntariado a algún país da Unión Europea. Hai nos máis cortos, hai nos máis largos, a duración depende un pouco de cada proxecto, de cada asociación, e tamén a temática é moi variada. Sí, é que o máis largo dura un ano, pero hai proxectos que duran tamén unha semana, o que te apetece, vai. Vale, genial. Que é o que vos motivou a vos a facer eso? Por que decidistes irvos a Hungría a facer voluntariado? Bueno, por miña parte, non estaba pasando un período moi feliz en Italia a buscar traballo e un meu amigo faloume, contoume de esa oportunidade. El foi a Armenia 6 meses, era diciembre, entonces busquei en internet os proxectos e decidín de probar tamén en Hungría, Debrecen, a ciudad, porque parecía guai, era un ambiente internacional, era do meu estudio. Estudei xornalismo, periodismo, falaba deso. Entonces, dicía, unha experiencia que teño que probar, e fíxena. Bueno. No meu caso foi tamén, un pouco complementario a miña formación, eu tamén estudei xornalismo, estaba agotando xa o período de bolsas FOAC e bolsas FEUGA, miña prima faloume deste voluntariado porque ela fixo en Austria, así que, empecé a informarme, falei ca miña asociación, que despois foi a miña asociación de envío, a coñecer un pouco o programa, e casualmente gustame moitísima a fotografía. En xaneiro de 2018 recibí un correo que había unha asociación en Hungría buscando xente interesada en facer un proxecto en fotografía para cubrir eventos, etc. na segunda cidade máis grande de Hungría, en Debrecen, e apliquei, fui unha das seleccionadas, tuve sorte. Bueno, supoño que sí que é unha optativa, sobre todo aquí, que, en España tardamos bastante en atopar traballo. Eu creo que eso se nota tamén, non? Porque hai voluntariados de toda a Unión Europea e dependendo do país hai diferentes edades. Nós somos máis os que vamos ao final, verdad? Sí. Como última opción. Sí, eu creo que se nota moitísimo. Por exemplo, os alemáns, polo menos os que estaban con nós, tiñan todos 18 anos, o mellor 19, pero acababan xusto o instituto, facían un proxecto voluntario europeo, un pouco como un gap year, non? Un ano para meditar, que estudiar, a que dedicarse no futuro. No noso caso é o revés, non? Nos estudiamos, pois non atopas traballo, pois vou seguir formándome, vou vivir unha experiencia nova nun país europeo. Claro, porque tamén esa é outra pregunta que vos quería facer. Como vos enterastedes de isto? Claro, enterastes vos xa ao acabar a carreira, dixéronvolo antes, onde vos informaron, non sei, Bueno, eu non sabía nada. Na universidade non sabía nada. Ese meu amigo, que foi ese verán en Armenia, falei con el porque non atopei nada en Roma e el suxeriume de facer ou de probar este servicio voluntario europeo.
E desde ali Claro. apliquei, seleccionáronme e foi o cambio. Foi totalmente pola túa conta, non tuveche Sí. información. No. Falta moita información. Sí. Eu creo que é algo que deberían explicarnos, xa non digo na universidade, pero nos institutos. Dicir, mirad, hai estes programas da Unión Europea aos que podedes acceder, ademais cúbrense os gastos todos, cúbrese o viaxe, cúbrese a manutención, o apartamento ou residencia onde te quedes. É unha oportunidade única da que eu diría o 95% da xente nunca chega a saber da súa existencia, menos que coñezas a alguén que o fixo ou que escoitou falar del. Claro, porque non necesitas ter diñeiro ti, todo está coberto. O mellor, creo que hai unha parte inicial, non? Para o viaxe e logo nada máis, non? Sí, danche, dependendo de onde estea o país, que non che dan o mismo para Francia que che dan para Finlandia, para cubrir un pouco os gastos dependen tamén, claro, do país de destino, do país de orixe, pero sí, cubrenche un viaxe de ida, un viaxe de volta, cubrenche, no noso caso, a nosa asociación tiñamos apartamento, tiñamos compañeros que tiñan residencia, a maiores danche cartos para os gastos do día a día, pois se apetece ir a comer fora, ou se apetece comprar algo, tamén che dan unha cantidade que tamén varía segundo o país, porque, non daban o mismo, obviamente, en Hungría, a cantidade era inferior a que nos darían en Francia, pero ao final compensa igualmente. Sí, claro. Vale, no teu caso, pregunto a Paula, porque, creo que os nosos ointes van a estar máis por aquí que por Italia, o trámite para irte foi rápido, foi lioso, como tiveche que facer? Foi rápido e foi moi sinxelo porque mo xestionou toda a miña asociación de envío, que é unha asociación que está en Santiago, Don Bosco. Foron eles os que enviaron tamén a miña prima. Entón eu xa falara con eles a mellor 2 ou 3 anos antes de facer o voluntariado. Foron a charla informativa, informaronme de todos os programas, onde buscar os diferentes proxectos que me interesaban, como mandar a solicitude para participar, etc. Foron eles os que me remitiron o proxecto de Hungría, por se acaso me interesaba o ser de fotografía. E unha vez fixen a entrevista ca Asociación de Hungría, seleccionáronme e xa entre as dúas asociacións tramitaron todo o papeleo. Vale, entonces se alguén que non sabe quere facer voluntariado, o primeiro que ten que facer é encontrar unha entidade de envío. E aí xa, eles lle dicen, lle explican todo, como teñen que facer, e fan todo o trámite, entendo, non? Sí, realmente é moi sinxelo, non ten ninguna complicación para a persoa que vai a realizalo. Bueno, pois nada, e agora contádnos así un pouquiño da vosa experiencia ali, que é o que foi en realidade, que facíades, que, estabades os dous na mesma entidade, verdad? Na mesma asociación, pois un pouquiño contádnos o que facíades, sobre algo que me chivaron aí que se chaman os mid-training e arrival training, que contádnos un pouquiño. Bueno, hai dous training, arrival e mid, donde cando ti chegas, despois 2 semanas ou un mes, vai normalmente a Budapest, no noso caso que era Hungría, para coñecer todos os voluntarios de Hungría. Duraba 4 ou 5 días, agora non me acordo, pero máis ou menos 4 ou 5 días, para conocernos, para facer actividades sobre a cultura húngara e sobre as culturas de todos os voluntarios que viñeran en Hungría. E despois, co mesmo grupo, volvía no mid training, despois 4 ou 5 meses, dependía, para encontrarnos outra vez, para facer outra actividades. Estaba moi guai, e sobre todo coñecer así tantos voluntarios de toda a parte de Europa, moi cultural, moi educativo, sí. Técense fíos que despois sirvenche durante o voluntariado, porque, por exemplo, nós ao final acabamos visitando compañeros que estaban noutras cidades, eles acabaron nos visitando nós, e técense fíos que se manteñen despois tamén do voluntariado, porque hai xente que agora é amiga como se fose amiga de toda a vida, xente que mantelo contacto. Pois, voume a Madrid, voume a Barcelona, voume, a Reino Unido, vas a estar por aí, sempre tes alguén a quen ver, sempre tes alguén con compartir. Sí, pois vale, genial. Bueno,
Supoño que ese ano todas estas cousas que me contades son como genialísimas, estar como nunha nube, non? Entonces entendo que tamén hai como diferencias de cando chegas, non sei se foi complicado para vos, se xa desde un principio vos sentistes ben acollidos, se houve un proceso de adaptación, non sei, contadme un pouquiño sobre esos, supoño que cambios que hai durante todo o voluntariado. Cando cheguei co avión desde Milán a Debrecen era o 15 de xaneiro e facía moito frío, había neve en todos os lados e ali sentíame fora de casa, non me sentía relajado. Pero despois, unha semana, 2 semanas, co ambiente así internacional, que todos os outros voluntarios eran como a min, foi moi fácil adaptarse e, sobre todo, aprender outro idioma. Por exemplo, o inglés, que cando cheguei eu non sabía inglés o unha a dous, pero ao final de ano mellorei o meu inglés. Tanto que eres profesor de inglés. Ata que agora soy profesor de inglés aquí. Entonces, esta experiencia é moi importante porque amplias o teu conocimento e abres as portas que ti pensarías que non tiñas. Entonces, vai moi ben. Claro, está moi ben contar esas partes boas, obviamente, sí, cando chegas é un pouco un choque, porque é un choque cultural, é un país totalmente diferente, non é... Creo que se fixéramos voluntariado ele en España ou en Italia o choque non iba a ser tan grande, pero é unha cultura moi diferente. Pero bueno, adáptaste, todos pasamos polo mismo, hai un proceso que todos aceptamos con normalidade. Eu no meu caso tuve un momento de baixón cando levaba case medio ano, que cando viñen de vacacións en Nadal, dixen, non volvo pa lá, pero volvín, o sea, que non me arrepinto para nada. Supoño que ao final é eso, hai momentos moi felices e hai outros momentos nos que a mellor non te atopas tamén, nos que te sintes outra vez perdido, pero sempre te volves a topar, non? É menos mal que volveu, porque senón non coñecerá. Sí, porque, bueno, claro, vos sodes un dos casos esos de que fostes ali e ao final teceronse relacións que duran hasta ahora e nada, bueno, tamén fixeron que Francesco, ademais de inglés, aprendera como oídes galego. Sí. Contanos, que tal vas co galego? Vou ben, é un curso intensivo cada día, porque na aldea Boi Morto falase só galego, pero tamén a veces aquí en Coruña sempre galego. A mí gustame os idiomas o galego tamén é moi parecido ao italiano, entonces non foi así difícil, pero sí, moi guai. Bueno, vexo, o sea, o voluntariado fai de todo. Conecta persoas de todos lados, aprendes un montón de culturas, vexo que tamén sirve moito para o traballo, entendo, non? Para o currículum, tense en conta. No caso de Francesco, bueno, que está relacionado cos idiomas, pois máis todavía. E nada, tamén quería preguntarvos se hai algún tip que podades dar para a volta, porque claro, tamén entendo que vivir nesa nube, porque tamén, bueno, supoño que aproveitastes para viaxar e así, vivir en todo isto que foi tan, eso, de estar tan nunha vida diferente a que teríades aquí, sin, digamos, responsabilidades, máis pensar en ti mismo e tal, e volver aquí a España, a realidade, que tal? O sea, bueno, España ou a Italia, no teu caso, que tips daríades para que non lles veña o baixón así de repente? A ver, é un impacto, diría eu, moi grande, porque, por exemplo, cando volvín sin traballo, volvín sin, non sei, sin ningún curso para facer, sin nada, entón pasaron, creo que 6 ou 7 meses ata que atopei o traballo que teño agora, que máis coincidiu co coronavirus, despois foi unha época bastante complicada. Despois pasa tamén que ao final as experiencias que ti vives ali, o que dis ti, viaxas moito, coñeces xente de moitos sitios, compártelas moito máis con alguén que viviu o mesmo que a ti, que igual cos teus amigos de sempre, porque eles escoitante, pero hai moitas cousas que non van a entender do mesmo xeito que aquelas persoas que viviches esa experiencia. Entonces, botas de menos esa familia tamén que creaches, non? É complicado a veces manter eses contactos da mesma forma que os tiñas,
non sei, é adaptarse outra vez, volver á túa vida de antes, pero xa non é a túa vida de antes. Sí, máis ou menos o mesmo, porque eu botei tamén casi un ano sin traballo, pero atopei un traballo diferente, porque antes estudei periodismo, pero non atopei un traballo de periodista, atopei un traballo de profesor de idiomas. Entón, aprendín da me mismo que me gustaba máis o enseñar os idiomas que facer periodismo. Entón, Pois mira, sí. genial, mira, Sí, cantas cosas descubrimos. E ahora que se chama European Solidarity Corps, supoño que, escribindo eso en Google xa aparece a información, para buscar as ofertas tamén se ven online, aparte de, non? Non sei se algunha páxina máis que sea de interés para a xente que non sabe. Eu miraría no European Solidarity Corps directamente, porque ao final é o sitio oficial. A ver, despois hai asociacións que traballan sempre ou de forma habitual con outras asociacións, entón igual, pois dependendo do proxecto tamén convén ir a unha asociación de envío ou a outra. Hai moitísimas, en España hai moitísimas. Non tens nin sequera que ir con unha asociación, se eres galego non tens que ir con unha asociación de Galicia, pode ser con unha asociación de Valencia, non pasa nada. Bueno, pois nada, creo que iso é todo. Moitísimas gracias, espero que isto sirva para coñecer un pouquiño máis o tema do voluntariado europeo. Nada, moitísimas gracias por vir a De Paroleo, a Simbiose. Nada, hasta o próximo. Gracias.